Está haciendo prácticas. Sí. Ahora mismo presidente, luego. Artesanal en Suiza, saben. Ah, estás en Suiza, mira, que dijimos. Sí. Hombre, con cintas de terciopelo, cadenas y La tienda Museo Thyssen tiene unas piezas y en la tienda del Museo Thyssen. Eso, bueno, ya lo veis. Sí, bueno. Non, A acollida foi moi boa, eh? Non vai escaparate. Sí que, no, a verdad que no, a verdad que no. Que más estaba y de muy bueno. Ella vino por sombrerería, vino por primera vez el año pasado. Y llevarlo al día de hoy para que los de tiempo no se pierdan. Los de Galicia, en el Parlamento hay muchos galicienses por su padre. Yo ahí sí que la Me gustan mucho las de la Qué bonito. Colabora mucho con otras empresas. Sí, hacemos proyectos cada año con Bimbailora de Bimbailora Lobs y sacamos Este é olivo todo. A ver, é difícil, hai que afilar cada pouco, pero despois xa deixo un acabado moi redondo. Ten que quedar todo decidido. Seguro. Vale. Pero relaxa moito. Digo eu. Non, queres facer Que tú tiene la marca. Ahora que bueno. Véndeme un, que isto. Non cho vendo nada. No, estoy comprando. Listo. Dinchos 20 ou non? Eh? Dinchos 20 ou quedeime con todo? Dinchos. A fixéchesme dudar, eh? Guerrero, aparte de sus propias colecciones, trabaja mucho con la artesanía, el textil, cada vez cada vez Cuando ese tejido funciona bien y la Bueno, luego esta pieza habría que coger, darle la vuelta y retornear. Arriba, Lucas. Arriba. Cha, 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 cha. ¿Qué te parece? ¿Bautizado estás? Bueno, pues ya está. Ya estás bautizado. De Galicia, don Alfonso Rueda Valenzuela, señor conselleiro de Emprego, con esmero e paciencia. Amamos as pequenos milagres irresistibles nos lembran a aspiración que como pobo cultural e socioeconómico, pois son inseparables, orgullosos da nosa orixe e comprometidos co noso futuro. Conxugar tradición e vanguarda, presumir de todos eses artesáns, falar de corazón de artesanía, e xa van 11 ocasións, creo que é falar da excelencia que ten Galicia. Fomos, ademais, a primeira comunidade autónoma en posuir un selo propio do sector, que hoxe é unha marca, como decía, moi consolidada que dá a volta ao mundo. Distintivo, Artesanía Galicia, que axuda a crear emprego, que axuda a dinamizar o rural. Hai moitos obradoiros no rural, xente que quere traballar e facer artesanía desde os nosos povos. 53 artesáns que van participar este ano na feira. Todos importantes, pero algúns moi salientables. Premios nacionais de artesanía, xente que ven aquí a ensinar a outros artesáns o que sabe facer e ensinarlle a xente o que saben facer os artesáns de Galicia. Todos os premios que recibiron, incluso esta iniciativa, esta feira que cumpre a súa edición número 11, Premio Promociona para entidades públicas dos Premios Nacionais de Artesanía 2023, isto tamén hai que repetilo moitísimas veces, e que en definitiva converte en Agolada nun sitio no que merece a pena estar sempre, pero este fin de semana especialmente.